Ao longo de case 5 séculos, levamos os nosos centros a case todos os recunchos do planeta. Tecemos unha rede incrible disposta a axudar a quen fixese falta. Temos centros de todo tipo, centros diversos e innovadores, punteiros, humanos. Centros no norte, no sur, no leste e no oeste. Todos únicos e imprescindibles. Centros que cambian vidas constantemente. Pero en realidade, e pensándoo ben, podemos dicir que só temos un centro. Un só. Este. A persoa. As persoas. Vos só do noso centro. Persoas de toda idade e condición. Persoas que precisan compañía, axuda, cuidados, atención. Persoas coas que levamos toda unha vida xuntos ou que só nos precisan para algo moi concreto. E persoas que aínda non coñecemos, pero que en breve formarán parte da nosa familia. Os seus risos, benestar, confianza, tranquilidade. Aí reside o centro do noso valor, a hospitalidade. E por iso temos que seguir mirando as persoas, preguntándonos que precisan, como son, en que cambiaron, descubrindo como podemos achegarnos máis a elas, hoxe máis ca nunca. Eliminemos o que non é necesario. Centrémonos no importante. Fagamos que as persoas que nos precisan sexan aínda máis o centro. Se somos centos de centros, se somos unha gran rede, e por e para ti. Porque o noso único centro sempre serás ti.